tarde, compañeiras. Hoxe estamos aquí presentando as bases democráticas para unha nova Galiza. Un proxecto necesario para este país, porque se alguén necesita independencia, se alguén precisa ser soberano para poder decidir sobre o noso e prosperar, somos nós, a mocidade e o pobo galego. A xente da nosa idade díxensonos dende que éramos pequenas que debíamos estudar duro, facer unha carreira universitaria ou outro tipo de estudos, e que entón xa estaría, teríamos un bo traballo e poderíamos vivir cómodamente. Porén, o que atopamos na realidade foi un desemprego brutal, a obriga de emigrar a outras partes de Europa para traballar como man de obra barata, ou, mesmo tendo sorte, un posto de traballo precario que na maioría dos casos non nos permite valernos por nós mesmas, con salarios que nos fan depender económicamente dos nosos pais. Na actualidade, coa regresión de dereitos que vivimos nos últimos anos, nin sequera teremos a oportunidade de estudar, pois a LOMCE, o Pacto Educativo que se acordará en Madrid, nos próximos meses non buscan máis que a elitización do ensino. É dicir, que só poidan permitirse estudar quen teña diñeiro. Bueno, pretenden iso e a españolización total do ensino. Pero nós non nacemos para emigrar, nós non nacemos para marchar a Londres ou a Berlín. Nós nacemos para vivir dignamente da nosa terra, porque a nosa xeración aspiramos a pisar algún día ochando unha Galiza independente. A Galiza que soñamos, na que poidamos ser verdadeiramente libres, na que non esteamos condenadas á miseria. Porque con soberanía e cun Estado que sirva os intereses do pobo galego e non cunha Xunta de Galiza que funciona como delegación do goberno español e que serva o gran capital, poderíamos desenvolver políticas que rematasen con esta vergonha. Só rachando con España e o capitalismo neoliberal poderemos construir unha Galiza con traballo digno para a mocidade, liberdade para as mozas e as persoas LGTBI galegas, ensino público e de calidade en a que poidésemos vivir dignamente en galego. Para avanzar nese camiño, no exercicio do noso dereito de autodeterminación como pobo e a consecución da soberanía, as bases democráticas son un paso adiante importantísimo, e con elas reafirmamos o noso compromiso na loita de liberación nacional e social do pobo galego. Moitas grazas.